Que tal, señoras e señores? Estamos en San Sebastián. Había previsión de vento, moito vento, de onda, moita onda. E aí teñen como está agora mesmo o campo de regatas, onde ás 5:20 minutos tiña que principiar a 10ª edición da bandeira fábrica. Bandeira en Donosti, bandeira na Liga Euskotren, unha bandeira que non se vai a disputar, malia que se fixo o sorteo de quendas na categoría feminina, malia que se deron as aliñacións, malia que estaban na baixada do acuario para sair a facer o quentamento, pero Marcos García, moi boa tarde, Marcos. Hola, boas tardes. O final, non a Liga, senón os propios equipos, nunha reunión decidiron non sair a remar na categoría feminina. E agora a dúbida que temos, Marcos, é que van a facer os equipos na categoría masculina, cando a iso das 6:16 minutos da tarde, a esa hora está previsto que comece a regata en categoría masculina e non sabemos cal vai a ser a determinación que tomen os equipos masculinos. O primeiro, Marcos, está tan mal o campo de regatas? A ver, por parte da organización sabemos que non se suspendeu a regata feminina, pero sí que é verdade que as condicións que estamos vendo en directo para a disputa da proba feminina son bastante duras, tanto en vento como en mar, non? Entonces, no mar estaría dentro do límite, Marcos, porque lembremos que con ondas de máis de 3 metros a suspensión é automática, as ondas son de 2 metros e medio, máis ou menos. Sí, en canto que diste, non? En canto a medida de onda está aí un pouquiño no límite, pero sí que é verdade que cando combinas esa onda con estas ráfagas de vento bastante importantes, sobre todo ese longo de tanto longo de proa como longo de popa para a categoría femenina iba a ser realmente duro, non? Entonces eu creo que o fixeron seguramente por unha unanimidade e decidiron pois non remar. Estamos falando de, aí estamos vendo o momento xusto antes de sair a facer o quentamento, como todos os delegados e algún dos adestradores, aí estamos vendo o adestrador de Tolosaldeo, adestrador de Arraun, delegado de Zumaya, delegada de Arraun, deciden non sair a auga. Era o momento que tiñan para facer ese quentamento previo. Sí, de todas maneiras hai que verse aí no sitio, non? Estábamos vendo que nestes momentos as ráfagas de vento eran moi intensas e seguramente elas pois viron que as condicións non eran para nada óptimas para poder disputar a regata. Estamos falando de unha media de vento nese momento que estaba por riba dos 30 km a hora, con refachos que estaban próximos aos 60 km a hora. É que tivelo en ese momento cando o refacho pega duro, a verdade é que asusta. Mira, estamos vendo aí que xa no propio abrigo da Arsenal, pois sí que a presencia do vento é moi importante. Eu creo que cando todos decidiron non remar é porque realmente pois non o vían viable, non? Para a categoría masculina cambia un pouco. Eu na categoría masculina sí que vexo que as condicións son duras, pero sí que é factible facer a regata, non? Evidentemente, pois ten a súa complicación, pero creo que sobradamente a categoría masculina se pode disputar. Bueno, agora é que nos está chegando información en tempo real, información que nos chega agora mesmo dende Donosti. Retrásase a saída atas 6:10. Retrasas a saída, eu estou preguntando se a categoría femenina, sí, bueno, pois xa nos está chegando máis información. Isto está pasando agora mesmo no Peirao. Entendo que habería reunión entre a organización da Liga e os equipos. O momento máis crítico foi a iso das 4:30, sí, entre 4:30 e 5 da tarde, e van a agardar as 6:10 da tarde, que aí a media baixa de 35 a 28, 27, é o que dan as previsións, e entenden que esa marxe si lles pode permitir sair a remar. Sí, aparte que as previsións nos dá que baixa un pouquiño pois esa intensidade de vento, é un pouquiño, ao baixar o vento, pois tamén baixa un pouquiño a intensidade da ola, e con que baixe un pouquiño esas condicións, o campo de regatas pois volvese moito máis practicable, non? E outra información que nos acaba de chegar, só van a sair Donostiarre San Xoán. Bueno, isto sí que é unha bomba. Entonces falamos de que non é unha unanimidade a hora de tomar a decisión de non remar, non? Isto sí que é unha bomba, Marcos? Sí, sí. Porque aparte que, bueno, se saen dous equipos, quere dicir que se celebra a regata. E vanse disputar o primeiro e o segundo posto. E vanse disputar, bueno, e ollo, porque un equipo pode sacar 8 puntos e outro 7.
bueno, todo isto está pasando agora mesmo. Isto, claro, a pregunta que me fago agora mesmo é: isto vale para a clasificación xeral? Sí, se disputa a regata ten que valer, que non, senón non teria sentido disputar a regata. Non, que pasa? Hai un dato importante que polémica. Vamos, isto vanse escribir ríos de tinta. Isto é algo do que ti falabas antes de comezarmos a regata, Marcos, que é que estes dous equipos, xunto con Orio, son os únicos tres que teñen equipo en categoría masculina e feminina. E no caso de Donostiarra, estáse xogando o descenso. Non descender de categoría cocal. Se a alguén lle interesa remar, por exemplo, Donostiarra, ademais é organizadora da regata. Aparte que, claro, o que te dis, os equipos que menos opcións teñen é donde máis se lle abre o abanico de poder conseguir un resultado positivo. Pasa na categoría femenina e pasa tamén na categoría masculina. Por eso que eu creo que a maioría dos equipos, si ven que as condicións son practicables, van a intentar remar, porque ao fin e ao cabo pues, non teñen nada que perder, non? E unha vez que se anuncia que Donostiarra e San Xoán si van a sair a competir, que van a facer o resto de equipos? Aí terían moita presión, sobre todo pues, equipos que, bueno, a Round pues, evidentemente non vai ter problema, porque seguramente que a ventaxa que vai a quitar na clasificación xeral pode permitirse perder unha regata. Pero hai outros equipos que non. Claro, te imagínate que Donostiarra ou vai sumar 8 ou 7 puntos. Zumaya xa se metería nun compromiso, aí vai que igual. Claro, Zumaya que di, nos volvemos. Te meterías última, o sea, te meterías última na clasificación xeral. Despois hai que ver, despois decidirase se é puntuable, se non é puntuable, se se xoga a bandeira, se xogan os premios económicos, se hai reclamacións. Bueno, dende logo, todo isto está, repito, pasando agora mesmo, a iso das 5 menos 10 decidiron os equipos marchar, pero hai un equipo que quedou, que non marchou, que quedou, e ese equipo é San Xoán. E San Xoán decide sair á auga. Donostiarra tamén decide sair á auga. Cocal, se a organización di que hai regata, se o campo de regatas revisárono os topógrafos e din que está perfecto, egoera ez dago arraunaiteko. Era un bo día para saber euskera. Para saber un pouco de euskera, a ver o que estaban dicindo. Pero, dicía Marcos, se os topógrafos saíron e dixeron o campo de regatas está perfecto, as balizas están perfectas, a medición é perfecta. Sí, o que pasa é que non estamos cuestionando o campo en sí, sino as condicións nas que está o campo, non? Que realmente son duras, eu recoñezo que as condicións son duras para calquera categoría, pero sobre todo para a categoría femenina son especialmente duras, non? Seguramente vexamos que a medida que vai avanzando a tarde as condicións van a mellorar. Entonces seguramente pues, con este retraso de aproximadamente media hora, pois seguramente pues, as condicións poden ser un poquinho mellores, non? Aquí mestúranse outros condicionantes, un condicionante o da televisión. A televisión non pode ir máis aló das 8 da tarde, co cal tamén é un condicionante importante, porque senón outra medida que podías ter é retrasar todo inicio da proba, pero é algo que tampouco pode facerse. Claro, é que ao fin e ao cabo entran moitos fatores en conta e aparte que, bueno, tampouco creo que estean dispostos todos os equipos a estar aí pois tempo indefinido esperando a que o tempo mellore, non? Pois ia estar Donostiarra na primeira quenda, San Xoán na segunda quenda, son as dúas nun principio que van a sair a competir. Bueno, e aí estamos vendo os equipos masculinos. Estes son remeiros que non van a participar, porque vemos aí a Cosme Tarrío, vemos a Sier Carballeda, son remeiros que non ian sair no 14 titular da Donostiarra, por exemplo. Estes sí, son dos que ian sair de inicio nese 14 titular e que seguramente están agardando. O que pasa é que, xa dicimos, seguramente a partir das 6 da tarde as condicións sexan un pouco mellores e xa se poida competir dun xeito relativamente normal. Esta é de San Xoán. Maiale, non? Pois pena de non entendela porque... Sí, Maiale, esta foi compañera miña xa por moitos anos, pero vai a falar euskera seguro. Pois ela estará explicando o porqué da decisión de San Xoán de sair a competir. Aí están facendo o quentamento, apenas lle vai a dar tempo de facer un quentamento no mar, non sei se é necesario ou non, sí, Marcos. Sí que é necesario, aparte que, bueno, en estas condicións necesitas ir un poquinho de tempo para poder adaptarte un poquinho á onda que
a onda e o vento que tes, e máis saber un pouquiño que che fai falta, porque seguramente pues, levarán a palca correspondente, pero algún lateral ao mellor tamén fai falta hoxe. É sinal indirecto, este é o Acuario, que é unha zona, ti dicíalo, moi abrigada. Lembras o Acuario así, nos anos que estiveches remando, algunhas condicións nas que estivera así? Me tocou no 2005, 2005, Bandeira da Concha, segunda xornada. Sí, na última quenda, a verdade é que entrou un temporal tremendo, e a verdade que as condicións tamén eran moi desfavorables, non? Aquela mítica regata na que se impuxera Pedreña, na que remontara Pedreña, e que despois fora descualificada por toque de palas con Orio e acabara gañando Hondarribia. Sí, que Hondarribia fixera un regatón, o sea, unhas condicións moi complicadas e dera un recital na última tanda, verdad? E estaba aquel día peor que este? E era diferente, era un día de máis mar seguramente, pero mellor menos vento. Pois aí temos como está agora mesmo o escenario, sempre dicimos. Era unha onda máis longa, hoxe é unha onda bastante corta. Este é un escenario máxico, un escenario máxico. Sí, é que a verdade é que é unha pena que pedíamos mar, non? A semana pasada estábamos pedindo que as condicións para o espectáculo e sobre todo para as nosas traíñas que tamén necesitaban desas condicións raras para intentar sacar un resultado positivo e escalar un pouquiño na clasificación xeral. Hoxe temos esas condicións, pero xa son tan extremas que estamos a piques de non disputar a prova, non? Eu falaba con Pendo antes de comezar a regata, Pendo, adestrador de Ares, dicíame, nos queremos competir, nos estamos desexando competir, para nós sería un pau que se suspendera a prova, porque dende onte había esa, bueno, barallábase esa posibilidade. Aí estamos vendo a marea, coincide con marea baixando, non é un coeficiente demasiado alto, pero hoxe a marea non vai a ser un factor influente. Non, pero a medida que vai baixando a marea vai ir baixando a intensidade do vento, seguro. Pois iso, bueno, a marea está baixando dende as 3 da tarde, vai acabar de baixar en torno ás 9 da noite. Aí é cando vai a coincidir coas quendas masculinas. A última quenda sairá a eso das 7:20 da tarde. Aí é cando van a entrar en competición Ciérvena, Orio, Bermeo e Guetaria, e curiosamente para eles as condicións van a ser mellores en teoría que os da primeira quenda. Sí, a priori, canto máis tarde remes, mellores condiciones se vai a encontrar, non? Pero bueno, isto toca así como outras veces, pois toca a inversa, non? Eu creo que, bueno, a priori eu non vexo moita diferencia aínda de cando chegamos ata o momento. Creo que as condicións son máis ou menos iguais, pero bueno, a previsión de que vai a mellorar seguramente mellore, non? Estamos vendo este campo de regatas que é un pouco diferente. Bueno, evidentemente hai unha diferenza moi clara co que se rema na Bandeira da Concha, e é a distancia. Na Bandeira da Concha son 2 longos, vaise moito máis cara fora, pero tamén se sae dende máis cara dentro, que hoxe podría ser unha posibilidade, que é atrasar a saída do campo de regatas o que é na Concha. Na categoría femenina saen máis afora do que saen na Concha. E van moito máis afora. Van máis afora, sí, sí. Digamos que na categoría femenina a Ceaboga está un poquinho máis para fora de punta, sí. Da illa. Para facernos unha idea, pois se cadra tamén podía ser unha posibilidade, que era poñer a saída onde se fai a saída da Concha. Sí, pero eso é inviable. Mover ahora o tren de Boias, eso é inviable. Digamos que o tren de Boias montouse o venres. Habría que mover os dous, non valería que mover un solo, o sea, que iso leva un tempo, e, bueno, ao final, pues, tens que ter a xente que... Aparte que as condicións non son nada óptimas para poder montar o campo de regatas, seguramente cando montaron o campo as condicións eran moito mellores, non? Xa estamos vendo, eu creo que a situación é algo mellor. Ves un pouquinho menos de blanco, un pouquinho menos de vento sí que fai. Pero repetimos, regata femenina que tiña que principiar hai 20 minutos, 6 equipos decidiron non participar: Arraun Lagunac, Tolosaldea, Astillero, Orio, Zumaya e Ibaica. Decidiron que non saibamos agora mesmo. Casi teño claro que Zumaya e Ibaica, se non reman hoxe, van a reclamar. Eso está claro, porque se xogarían moito. Se esta regata fose puntuable, se estarían xogando moitísimo. E as que sí decidiron remar, que o que dixo a organización dixo que o campo de regatas estaba para disputar a bandeira. Estaba practicable, ao fin e ao cabo, pois si... Fíxose o sorteo, que onte sacou un comunicado a Liga dicindo que en todo momento velarían pola seguridade. Sí, o vin eu tamén.
Bueno, aí estamos vendo equipos masculinos que van a participar na primeira quenda, como xa saen a auga. O que me extraña... Ali está Ares. O que me extraña é que a categoría femenina aparentemente nin siquiera saiu ao mar a quentar. O sea, tomou a decisión sin ter ningún tipo de toma de contacto co mar. Mira, está San Xoán, o equipo feminino. Aí estamos vendo dende a cámara subxectiva, cámara on board, que aínda non saiu a facer o quentamento. En este momento saen os equipos aí vemos as cinchas, todas bancadas con cincha para amarrarse á bancada por tema das ondas. Bueno, pois a situación agora mesmo nesta bandeira fábrica son as 6 menos 25 minutos da tarde. Nun principio vai haber competición femenina ás 6 menos 10 minutos da tarde, con só dúas traiñeiras, unha a de San Xoán, outra a da Donostiarra, e a partires das 6:15 teremos competición masculina nun principio con normalidade. Aí estamos vendo as remeiras de Arraún, como están ollando o que están facendo en San Xoán. Bueno, isto pode traer cola. O que me parece un pequeno paripé, porque se van a remar a menos 10 e pasan de menos 25 e ainda non están subidas na traíña, van a sair, poñerse en liña de saída, facer a regata dunha maneira lai e volver. É unha especie de reivindicación, porque non considero eu que remando a menos 10 agora mesmo estean sin embarcar. A ver o que pasa, Marcos, a ver o que pasa, porque isto está cambiando cada minuto. Imos ver o que pasa, nos imos facer unha pausa. En principio, a 6 menos 10 temos saída regata femenina con dúas traiñeiras. Veremos o que pasa, porque pode traer máis problemas que solucións. Eu creo que vai ter moita polémica, moitísima. E despois, a partires das 6:15, teremos regata masculina. Esta sí parece que se vai a celebrar. Seguiremos esta bandeira aquí en Donosti, na segunda canle da Televisión de Galicia, informando en directo de todo o que pasa, porque repetimos, a situación cambia en cada minuto. Bueno, no podemos hacer nada. Esperad. Vamos a ver. Vamos a ver si esperan. Estamos en Donosti, San Sebastián, bandeira fábrica, Liga Euskotren. Dende as 5:20 en directo á Televisión de Galicia, decidiron a maioría dos equipos non sair a competir, pero temos un equipo na auga que é o de San Xoán, outro equipo anunciara que ia sair a competir, é Donostiarra, esa traiñeira que teñen vostedes na imaxe non vai a sair. Algo tivo que pasar dentro do equipo de Donostiarra, que non van a sair cando estaban preparadas para facelo, co cal en breve só un dos 7 equipos da Liga Euskotren vai a principiar o seu percorrido neste campo de regatas, nos que temos os equipos masculinos como a ese que vemos que é o de Chapela, facendo a preparación, facendo o quecemento de cara a esa regata que en categoría masculina sí vai a principiar ás 6:16 minutos da tarde. Al final nos hemos juntado todos los entrenadores y hemos visto que está muy malas condiciones solo para salir de la rampa, y para tener un poco de integridad hacia todos, pues que hemos decidido no salir. Y bueno, me parece muy bien al final juntarnos todos, que se haga esto muchas veces más, porque así conseguiremos algo para el remo. Bueno, ni uste dugu era ezagola hori iteko, eta momentutan enbarkatzeko ezago. Gero esan, bueno, enmarkatu, egon urian... Aí temos os adestradores da categoría femenina, este Juan María Chávez de Arraún Laguna. Escoitamos tamén a Ramón Erostarbe de Tolosa Aldea dicindo que delegados e adestradores, Marcos García, se xuntaran e decidiran non sair a auga, pero esa unanimidade rachouna un equipo. Hai un díscolo. E a ver agora, cale, como senta isto dentro dunha organización como
como é a Liga ACT. Pois non creo que se ente ben nin para a organización da Liga, nin entre os propios clubs, porque claro, ao fin e ao cabo, pues, teóricamente nun principio dixeran que decidiran todos non remar, pero ao fin e ao cabo había as dudas de Donostiarra e San Xoán, e finalmente San Xoán parece que sí que vai disputar a regata en solitario. A ver, agora, San Xoán sí está preparada na zona de saída. Tenemos un código de regatas, tenemos Interesante, un o que manual dio de delegado organización, Donostiarra. tenemos los estamentos que nos hemos dado para poder tomar las decisiones. Hay un comité técnico que es quien tiene que tomar la decisión sobre suspender o no las regatas y por lo tanto creemos que lo que hay que hacer es esperar a que sea el comité técnico quien lo decida. Podemos tener nuestra opinión sobre la situación, sobre la conveniencia o no de salir a remar, sobre todo lo que pueda haber alrededor, pero si no somos capaces de esperar a quienes tienen que tomar las decisiones, quien tienen la potestad y la competencia de hacerlo, lo tomen, creo que estamos equivocándonos totalmente hasta ese momento del poder decidir qué es lo que tenemos que hacer. Parece moi acertada a reflexión que acaba de facer o de Donostiarra. Comité técnico que dirixe un dos membros destacados, o galego Beni Silva. Sí, sí. E seguramente se Beni cree que está en condicións de poder disputarse a prova, eu creo que seguramente que Isto, o que entendemos é, ás 4 da tarde, reunión de delegados, o comité técnico entende que se pode disputar a prova. Faise o sorteo de carreiros, márcase a hora de saída e despois, con posterioridade, xúntanse todos os equipos agás San Xoán, o que pasa é que eu en San Xoán non vexo moita idea de sair. Dixérase na Liga que ás 6 menos 10 minutos se daba a saída con San Xoán e con Donostiarra. Donostiarra acabou non saindo a auga, San Xoán si saiu a auga, pero eu non vexo actitude de competición. Para nada, a verdade que xa saíron tarde con respecto ao horario de saída que marcaba a Liga, e o que estamos vendo, hai un pouco estaba detrás da liña de boias, como se estuvera preparando para a saída, e agora pues, está facendo un pequeno quentamento sin moita... Bueno, será unha maneira de reivindicar San Xoán para dicir nos queríamos, pero sí, non o imos facer en solidaridade co resto de equipos? Eu creo que se querían reivindicar que se pode remar, o mellor que podían facer é remar e punto, pero tampouco non as vexo moi convencidas. O que pasa é que iso, o que eu digo, crearía unha polémica enorme. Unha polémica enorme. A polémica ten servida no momento en que deciden saltar a auga. Si todas deciden non remar, elas saltando ao mar, pois están saltándose un pouco ese acuerdo que tiveron todos, non? Aí estamos vendo, xa o vimos a iso das 5:20 da tarde, esta imaxe onde os delegados e adestradores de todos os equipos da Liga Euskotren, Arraun, Tolosa, Astillero, San Xoán, Orio, Zumaia, Donostiarra e Ibaica tiñan a reunión en a que nun principio acordaban non sair a competir. Ese é o momento no que collían as traiñeiras, poñíanas outra vez no remolque e saían, marchaban. O único equipo que acabou, dous equipos volveron, que foron San Xoán e Donostiarra. Donostiarra non saiu a auga, San Xoán si está na auga, pero de aí a que vai a facer un percorrido non o ten claro, non vexo que o tiñan moi claro. Tampouco se ven os árbitros que están ali naquel bote branco preparados para dar unha saída cunha bandeira. Eu creo que máis ben un acto reivindicativo de podíase remar, sí, bueno, pero queríamos remar. Eu creo que si é un acto reivindicativo, o que teñen que facer é remar, non? Demostrar que as condicións, pois, sí que se pode, nesas condicións sí que se pode desarrollar a prova, non? Estamos vendo comparativa con hai media hora cando entramos en directo, as condicións do campo de regatas un pouquiño mellor son un pouco mellor. Siguen sendo duras, pero eu creo que un pouquiño, sobre todo o vento, non? Baixou a intensidade do vento e iso fai tamén baixar un pouquiño a altura de onda, e creo que eu estou convencido de que a medida que vai pasando a tarde as condicións van a ir mellorando. Isto recórdame a unha concha no ano 1998, seguramente se lembren tamén en Perillo e en Tirán, que por malas condicións do campo de regatas, na segunda xornada non se remou o domingo, pasouse a saída o luns. Outra vez decidiu o comité non sair a competir o luns, pero dun xeito reivindicativo, entre outros Perillo e Tirán, fixeron unha proba sen cronómetros, sen tempos, sí, pero saíron a
E, de feito, acabaron o percorrido, tanto Tirán Sí, como... para demostrar que non se remaba porque non se quería. Que se podía. E despois a proba acabou sendo o martes, xa sen os dous equipos galegos. Sí, esperaron a que marcharan para a casa de volta para poder facer a proba e non correr riscos, non? Que pasaba ali? Que os equipos máis interesados en que non se remara, que daquela eran Orio e San Pedro, que eran os que se estaban xogando a Eran concha. rivais directos. Rivais directos, e aí fixeron unha fronte común para que non houbera sorpresas dende outras quendas, digámoslo así. Aí vemos que San Xoán parece que vai a quentar nunha zona de abrigo, pero non sei. Non Non sei que sentido ten iso, non? Eu creo que San Xoán, bueno, Sí, non sei ahora vai a darlle a volta pola playa, pola zona de terra, pero non sei. No, A verdade é que se van a dar a saída están tardando. No, San Xoán dixo que saía, a hora marcada era as 6 menos 10 minutos. Se a 6 menos 10 minutos non comezou o seu percorrido, eu penso que San Xoán xa non vai a facer ese percorrido. Aí estamos vendo, é o único equipo feminino que saiu á auga. Para que? Para coller un pouco de protagonismo, porque ao fin e ao cabo non fixo nada. Bueno. Para sair un pouquiño na tele. Sí, un cámara- pouquiño máis que o resto. No, dende logo cámara están... Está chupando. Os patrocinadores estarán contentos. Isto é como o ciclista que se escapa, vai en Sí, solitario, está moito tempo na realización coa retransmisión. Pois aí Querer temos ser a San protagonista. Xoán. No, pero vamos, está claro que San Xoán non vai a facer... No, pero bueno, ao fin e ao cabo, pois o único que fai é enfrentarse aos demais equipos, non? Se no dísculo co resto dos equipos, eso lle vai a tener un pouquiño de cola, seguramente. Estamos vendo as suplentes de San Xoán que xa están recollendo, están en paralelo á praia. Bueno, pois rodando un pouco, facendo uns poucos metros o equipo de San Xoán que, bueno, despois eles explicarán, seguramente se entendésemos a Mayalen cando explicou Mayalen, Mayalen Arrazola, sí. que estaba explicando cal era a postura de San Xoán, pois seguramente entenderíamos o razonamento que tiveron, pois, un razonamento pode ser, se o equipo masculino compite, o equipo femenino tamén teñen que sair á auga. É o que falábamos ao principio, non? Poder compartir criterios, porque ao fin e ao cabo, pois tampouco non... Que, bueno, que pode ser diferente, porque as condicións... A ver, independentemente, a igualdade está moi ben, pero as condicións para as mulleres son moito máis duras. En estas condicións, as mulleres sufren moito máis que o equipo masculino, non? Entonces, bueno, tamén hai que entendelo, que elas poden o considerar peligroso e non querer sair a remar, non? Eu tamén poñome na súa pele, tamén o entendo, non? Aí estamos vendo os xuíces de mar, aí non hai actitude de dar saída, co cal entendemos que a saída a categoría femenina queda completamente anulada. Por que pasamos? Pasamos 5 menos 10, a organización ten a proba para as 5:20, os equipos xúntanse, deciden non remar 5:24, vou a 5:24, e cando dende ACT, unha mensaxe directa que nos mandan aquí, só van a sair Donostiarra e San Xoán. San Xoán si sai ao mar, Donostiarra non sae, pero San Xoán sai ao mar, pois Para nada. Para nada, dende logo non para competir. Bertán Beera, a ver o que significa en euskera, entendemos que será cancelada, sí. Pois bandeira fábrica, proba da Liga Euskotren, definitivamente cancelada. Sí, bueno, xa se supoñía porque non tiña moito xeito tampouco. Vimos a San Xoán que faltando menos de 15 minutos estaba Catraíña na Rambla, sin sair a quentar previamente, entonces tampouco non tiña moita lógica disputar condicións de regata, non iba a disputar desde logo, non? Xa sabemos dúas palabras en euskera. Bertán Beera, cancelado. A ver se nos acorda para futuras edicións. Pois había moito tempo eu na Liga que non lembraba unha regata que se suspendera. Eu recordo unha en Zumaia hai moito tempo que en categoría masculina, que se remara a primeira quenda. Bueno, o que pasa é que iso non é cancelárase durante a segunda quenda. O que pasa é que esa eu coido que chegara a ter resultados oficiais, porque claro, houve 4 traiñeiras que remataron o percorrido. Pero os que non disputan non poden entrar no ranking de clasificación. Agora non me lembro se houve entrega de bandeira daquelas. Xa en condicións de puntos non, porque se non remas non tes opción
a poder competir. E na Liga Galega tamén recordamos unha treboada, non sei se fora unha bandeira en Bueu, que estamos falando de hai 8-10 anos, que viñera unha treboada de granizo e que tamén quedara suspendida a partir da metade da proba, e aí si deran pois unha vitoria final. Bueno, pois esta é a situación agora mesmo, non hai regata feminina suspendida. Aí estamos vendo como están paseando, facendo un mini cantamento, pero tampouco sin intensidade ninguna, non? Ao fin e ao cabo, eu creo que... Ia dicir, máis de cara á galería que outra cousa. Pero eu creo que quedaban moito mellor índose para a terra, non? Aquí está mandando Jorge Remida de Guardos, que lle mandamos un saúdo dende aquí, que non houbera... No 2023, primeira xornada en Coruña. Tamén se cancelaron. Sí. É certo. Home, claro, iso ali estábamos, que comentaba con Sergio Montenegro, canceláranse porque os equipos non eran capaces de facer o embarque. Despois o campo de regatas non estaba mal, pero os equipos non conseguían facer o embarque. Dicíame Jorge que gañara Tirán en Guetaria e despois suspenderanse e non houbera entrega de bandeira. Sí, non, é que non ten sentido. A ver, ao final non tes... De Pepito, ocórreme tamén en Burdeos, que tamén se remase a primeira quenda, creo. A primeira máis a segunda, agora sí que non estou seguro. E tampouco non se tuveran conta, non? Pois aí temos o que nos centramos agora, Marcos, xa na categoría masculina, que aquí sí parece que non vai haber ningún problema para a disputa. Eu creo que se isto está hai unha hora así, tampouco habería problema para que se disputara a categoría feminina. Bueno, mellor non, pero é o que decía o delegado de Donostiarra, non? Hai un comité técnico que é o que ten que decidir. Aí temos precisamente comité técnico con Beni, que obviamos aí de fondo. Pero é o que ten que seguro decidir... que non está pasando por un momento, non. Vai ter represalia seguramente, vai ter cola esta decisión, porque ao fin e ao cabo pois vimos como xa os propios clubes non tiñan todos o mesmo criterio, e o criterio da Liga pois foi que sí que se podía disputar a regata, non? Bueno, pois mira, estáme lembrando máis cousas, Jorge, que esa de Bueu suspenderanse e si lle deran a bandeira o equipo que marcara o mellor tempo naquel momento, que era Rianxo. Co cal tamén hai... Si, eu non o considero xusto, porque ao fin e ao cabo non poder remar non é culpa túa, non? Pois aí temos. E ao final, temos. ao que é a bandeira, tens que disputar todas as mangas. Se non disputas todas as mangas, a bandeira queda incompleta. Pois aí temos Liga Euskotren para mañá. A clasificación vai a quedar exactamente igual que chegou hoxe. Donostiarran 56 puntos, Tolosaldea 43, San Xoán 35, Astillero 30. Por abaixo, Orio 28, Ibaica 27, Zumaia 18, Donostiarra 15 puntos. E a Raúl Laguna coa posibilidade de seguir mantendo o pleno de vitorias. De momento, 7 de 7, a oitava non se disputou. Seguramente elas si querían sair a remar, porque ademais están na casa. Sí, bueno, pero ao fin e ao cabo pues, tamén supoño que verían as condicións e tamén non estarían tranquilas disputando a proba en estas condicións. Agora sí que eu sí que noto que hai bastante menos vento que fai unha hora, Saíron os equipos masculinos a quentar, pois cancelada a regata feminina, non hai regata, non hai entrega de bandeira. Si vai haber, de momento mantense, a regata masculina. Co cal, nos imos a facer unha pequena pausa e xa agardamos para presentarmos esa regata pertencente á categoría masculina, a Liga Euskolabel. Aí teñen a Ares facendo a preparación, a Chapela facendo a preparación no que pode ser unha regata absolutamente memorable, porque o que nos deixa, Marcos, estas circunstancias de mar é que vai a ser unha regata que seguro non imos a esquecer durante moito tempo. Aparte que seguramente nos deixen imaxes espectaculares. Pois aí temos, vamos a facer unha mínima pausa, un alto, e volvemos de contado con esa bandeira fábrica na Liga Euskolabel.
na Liga Euskotren, na Liga Feminina, non se disputa, está cancelada. Na Liga Euskolabel sí vai haber regata. E estaremos aquí para contárllelo.